Bueno, pois, benvidos, benvidas a todos e a todas a asistencia desta mesa redonda con motivo da exposición de A cidade, o camiño e nós. Para o Grupo Galaura unha honra poder contar aquí con Marta Lois González de Compostela Aberta, con María Antón do Partido Popular, con Mercindo Guinarte, con Goretti San Martín. Muchísimas gracias por estar aquí. Supoño que toda a xente aquí presente coñece a estas persoas, pero para que non, Marta Lois é concellera responsable de Igualdade, Desenvolvemento Económico e Turismo, con competencias en Igualdade, Promoción Económica, Emprego, Comercio e Turismo, e profesora na Facultade de Ciencias Políticas da Universidade de Santiago de Compostela. E os temas nos que habitualmente traballa están relacionados coas políticas públicas de igualdade de xénero e a representación política. Parte dun amplo grupo de investigación sobre xénero e política con profesoras e investigadores de varias universidades de España. Ademais, é integrante do grupo Armela, que analiza o impacto actual da crise económica no desenvolvemento. É un placer porque falamos tamén de códigos de investigación para este tipo de ámbitos. Teño o meu carón a María Antón do Partido Popular. Ela é licenciada en Ciencias Políticas e Socioloxía, da rama de Políticas, especialidade de Ciencias da Administración na Universidade Complutense de Madrid, funcionaria do Corpo Superior de Administración da Xunta de Galicia desde 1993 e ocupou diferentes cargos na Xunta de Galicia. Foi xefa do Servicio de Información, Cooperación Institucional e Documentación. Foi concelleira de Cultura e Patrimonio do Concello de Santiago de xullo de 2014 ata xullo de 2015. Un dos elementos que a nos agrada particularmente é que foi directora xeral de Turismo, subdirectora de Ordenación, Inspección e Planificación Turística, foi xerente do Consorcio da Cidade de Santiago de 2012 ata 2014, co cal un placer, porque a súa opinión é moi valiosa, igual que para estes ámbitos de investigación sobre identidades e turismo. O meu outro carón teño a Mercindo Guinarte, do Partido Socialista, é profesor titular de Dereito Penal na Universidade de Santiago de Compostela, é decano da Facultade de Dereito da mesma universidade, é doutor en Dereito pola USC, fixo unha ampliación de estudios na Universidade Italiana de Perugia, que non sei como, pero Santiago ten unha vinculación moi forte con a Universidade de Perugia, sobre todo o Camiño de Santiago, sobre todo pola figura do profesor Paolo Cauchi. Desempeñou diversos cargos institucionais, entre outros, o vicevaledor do POO de Galicia e secretario xeral da presidencia da Xunta de Galicia entre 2005 e 2009. Moitísimas gracias por estar aquí. Con nós tamén temos a Goretti San Martín, do Bloque Nacionalista Galego, profesora universitaria e doutora en Filoloxía Galego-Portuguesa, algo que nos toca moi de preto este grupo. Foi directora do Servicio de Normalización Lingüística da Universidade, con anterioridade impartiu aulas no Instituto de Idiomas da Universidade de Santiago de Compostela e tamén no Instituto de Enseñanza Secundaria da Rotondal. Participa activamente do movimento cultural en defensa da lingua e do feminismo. Foi responsable local do BNG en Santiago, na actualidade forma parte da executiva nacional do Bloque Nacionalista Galego. Honranos a súa presencia, as súas aportacións. Estamos aquí como froito da exposición que a Rede Galaura formalizou e que agora está cita no Paseo de Ferradura, xusto ao carón da estatua de Rosalía de Castro. É unha exposición froito dun arduo traballo durante varios anos, como puderon comprobar. Justamente aquí, a raíz de esta idea de a cidade, o camiño e nós, gustaríanos saber cales son as súas percepcións sobre os eixos temáticos aos cales xira esta exposición, cales son as súas miradas, as súas visións sobre a identidade da cidade, cales son as posibilidades que exploramos
para facelo posible nesta cidade nosa. Se vos parece ben, podemos comenzar por Marta e despois imos ao carón. Sí? Pois Marta, por favor. Bueno, pois en primeiro lugar, pois un placer, non? Estar aquí convidada polo Grupo Galabra, aproveitar tamén pois para dar os parabéns pola iniciativa desta exposición que, como ben sabedes, pois fíxose tamén un convenio co Concello para precisamente que forme parte da cidade e que o coñecemento e esta longa trayectoria de investigación, de metodoloxía importante a chega de datos nos permita obter unha mirada máis acertada e, sobre todo, ofrecer un espazo de reflexión, como decides no vosso convite, de debate reflexivo, tamén de puntos de confluencia, nun tema, si o marcamos tamén sobre os desafíos presentes da nosa cidade co horizonte tamén nos apodeo en 2021, dos desafíos das políticas públicas en materia de turismo nunha cidade que ten unha natureza turística claramente marcada, e máis nos últimos anos, pois creo que está en unha das liñas de colaboración e de traballo na que a cidade debe seguir facendo no día a día. Quero dicir, a universidade, grupos de investigación, como elementos tamén tractores e que nutran a posibilidade de pensar ou repensar as políticas públicas en materia turística, como me referirei enseguida tamén co que del grupo de goberno Compostela Aberta falamos moitas veces estes últimos anos da necesidade de poner na senda unha gobernanza de turismo, unha gobernanza responsable, o desafío de que significa turismo sustentable. É certo que ás veces neste tipo de debates, por iso creo que é interesante facer debate de verdade, pois as palabras nos poden quedar pois ben e despois hai que concretar esa aterreo que significa moitas veces ter turismo de calidade, que significa turismo sustentable, que significa mesmo gobernanza. Porque o que, dende o meu punto de vista, está en xogo moito, está en xogo a cidade, están en xogo os barrios, está en xogo entender que tal vez non sexa adecuado apostar por un debate ás veces un tanto binario ou dicotómico entre os que supostamente ven os elementos positivos do turismo e un posicionamento que pode ver solamente os problemas ou que son os efectos negativos do turismo. Creo que hai que buscar un modelo, unha aposta por unha gobernanza e, polo tanto, un modelo de turismo que encaixe un modelo de cidade que queremos. Nos anos atrás sempre que se pensaba nas políticas se pensaba de xeito moi sectorial, por tanto que se falaba de turismo e se falaba como de algo allado á cidade. Eu creo que non se pode falar de turismo en Compostela, na capital do país, sin entender que calquera modelo por o que queramos apostar ten que ser un modelo que está construindo esa cidade que queremos. E se non está construindo esa cidade que queremos, tal vez ese modelo está indo hacia outros elementos. Ben, para sinalar só 3 ideas, despois creo que é mellor que nos escutemos un pouco nesta aposta de Compostela Aberta. Gobernanza e turismo responsable significa un desafío a entender unha perspectiva de política integral, transversal, que toca moitos eidos e que implica e interpela moitos asentes. Implica a veciñanza, implica as asentes turísticos privados, implica as políticas públicas que teñen que ver con diferentes planos, porque podemos falar despois de que a potencia do turismo, levo estes días insistindo un pouco nesta idea, a potencia do turismo por si só, sin control, sin unha ordenación, pois non vale de nada. Entonces, cando falamos de transversalidade, temos que falar como ordenar o turismo, como ordenar os posibles fluxos ou espacios de saturación ou de presión turística, especialmente en para as ciudades. Cando falamos de gobernanza de turismo temos que falar de regulación, cando falamos de turismo temos que falar de financiamento,
de recursos, poden ser ferramentas tributarias como que levamos reclamando desde hai máis de 2 anos, como unha taxa turística, pero pode ser reclamar ao Estado, como así o levamos facendo as cidades patrimonio, máis recursos para as cidades patrimonio, non? Porque, despois, se queredes tamén me podo parar, hai estudos feitos por este grupo que funcionamos como un espazo de compartir tamén boas prácticas, cales son os custes para as cidades patrimonio a día de hoxe en materia de cuidado, de mantemento, de recollida de lixo, que supón o número importante de visitantes que tamén deixan, por suposto, unhos réditos económicos, ás veces a determinados sectores, non ao conxunto da cidade, pero que en materia de gasto público significaría, e levamos exigindo así, os gobernos do Estado do PP anteriormente e do Partido Socialista agora, todavía non moveron ficha para incrementar esa dotación. Poderíamos colocar tamén ese debate do financiamento, como decía, esa taxa, podíamos traballar a medio prazo, si é posible, máis complexa, o que chamamos unha especie de posible gravamen as persoas que nos visitan, que se chama como perfil do excursionista, ou da persoa excursionista, que pasa unha media alrededor de 8 horas, 10 horas na cidade, e se podería tamén facer algún tipo de achega para ese financiamento. Cando falamos de gobernanza, tamén falamos de comunicación. Ata finais do ano 2000, eu creo que en xeral, nas estructuras organizativas das políticas públicas locais, a política pública de turismo, penso que estaba centrada de maneira casi global na promoción, na promoción da cidade, da cidade como fin do camiño, como capital, como espacio cultural, gastronómico. Creo que a día de hoxe, tendo en conta ese horizonte que nos ven, os grandes récords de visitantes, de pasaxeiros e pasaxeiras, de pernoctas, cales deberían ser as estrategias comunicativas dunha política pública de turismo en este momento? Pois eu creo que hai que redefinir tamén a función da política pública do turismo mediante unha gobernanza onde as nosas estrategias comunicativas tal vez pasen por promocionar outras cousas, por logo falarei de maneira particular tamén alguna política específica do Partido Popular pois Xacobeo, coa que dende o Grupo de Goberno de Compostela Aberta discrepamos, digamos, no relato. Moitas veces, durante estes anos, escoitamos que Santiago se inscribe no que é o bo camiño e Santiago queda, dende o noso punto de vista, eu creo que o Grupo Galagra tamén o recolle de alguma maneira nos seus resultados e traballos como un espacio máis do camiño que pecha en Fisterra e que fai que a experiencia e o espacio de fin de camiño, de porto final, do Camiño de Santiago, leve a que as persoas peregrinos e peregrinas que fan o camiño tengan a Santiago como un punto máis e non como un elemento central de chegada e de percorrido. Marta, se parece primeiro escoñemos cales son as ideas que temos para a cidade e despois xa confrontamos cada unha das posicións. Pois só penso como se gobernanza responsable, ferramentas de financiación tributarias á altura dunha capital como Santiago de Compostela e redefinir tamén as estrategias comunicativas e de promoción dunha cidade turística. Moitísimas gracias, Marta Lois. O Partido Popular, María Antón. Agradezco que, de certa maneira, dixeras que Marta pechase aí a súa intervención, porque senón ia ter que respostar ao que le estaba dicindo en vez de facer o meu propio discurso. Entón, quería facer, pois tamén unha pincelada así máis de filosofía xeral, contestando evidentemente algunha das cousas que dixo Marta. Vou empezar por un tema absolutamente personal, me vades a permitir. Eu tive a sorte de chegar a Santiago no ano 1993. E con eso casi se di todo, porque en 1993 o recolle o voso traballo, que, por certo, parabéns por ese traballo e moitísimas grazas por convidarnos a participar nesta mesa de diálogo entre as distintas forzas políticas e tamén con a experiencia de voso coñecemento. Pois, como decía, tiven a sorte de chegar nese ano 93, que supón un antes e un despois para a cidade. Evidentemente, a cidade
ten un percorrido na época democrática exponencial e ten un recorrido super exponencial unha vez que é declarada Patrimonio da Humanidade e unha vez que no ano 93 pois a Xunta de Galicia no ano 91 a Xunta de Galicia decide facer pois do Camiño de Santiago un evento chamado Xacobeo e decide tamén pois apostar moi fortemente por este produto. Eu non lle vou calificar de produto turístico porque coido que ten moitísimas caras que poderíamos falar, non? Pero sí que é verdade que ese 93, coa Declaración de Patrimonio da Humanidade e co Xacobeo, pois a cidade empeza a despegar de un xeito pois todavía máis exponencial, que remata, baixo o meu punto de vista, no ano 2000, coa capitalidade cultural europea, que se alonga un pouco no tempo no ano 2004 e que empeza a entrar nunha meseta. Eu diría nunha meseta en un declive a cidade, non o camiño. Paralelamente o camiño sigue crecendo, non? Entonces, eu concordo perfectamente co que di Marta do tema da gobernanza, porque se esta cidade tivo esa proxección foi porque detrás houve un traballo colaborativo importantísimo das institucións, especialmente das institucións que son o Concello, a Xunta de Galicia e o Estado coa creación do Consorcio da cidade. Esa, digamos, confluencia de intereses alrededor dun proxecto común, dun proxecto que foi por riba das cores políticas, porque todos sabemos cal eran as cores políticas, non vou a falar de Madrid, vou a falar do que está máis próximo, unha entente Partido Socialista, Partido Popular, entre Concello e Xunta, pois foron quen de sacar adiante unha cidade e de posicionala nun mapa, alrededor dun concepto que era o camiño. A mí sempre me gustou decir que Santiago é unha moeda que ten dúas caras. Ten a cara de cidade por unha banda, pero ten a cara de camiño pola outra, e van indisolublemente unidas. Porque Santiago non é unha cidade santuario. Santiago ten unha forza moitísima máis grande e moitísima máis singular, precisamente porque o camiño de Santiago está detrás. E nós queremos devolver a Santiago ese lugar central que lle corresponde, que entendemos que merece. De aí o noso lema de campaña, Santiago Capital. Como capital de Galicia, como meta do camiño, como corazón de Europa. Entonces, a primeira discrepancia é o que estaba comentando Marta, de que a estrategia da Xunta de Galicia pasa por alongar o camiño fiscal. Non é certo, porque dentro do plan estratégico que agora mesmo está desenvolvendo a Xunta de Galicia, xa non vou a referir nos anteriores, hai unha liña estratégica exclusivamente, tú sabes, para a cidade de Santiago, para desenvolver a cidade de Santiago. Entón, nese sentido, o que temos que ser nós como responsables políticos da cidade, ser quen de poder trasladar todo o que é a nosa cidade os que nos visitan, independentemente de que sexan peregrinos, visitantes, turistas. Pero coido que tamén temos que ser quen de trasladar os nosos veciños e as nosas vecinas o que supón ter o mundo aos nosos pés. Porque realmente a min, aquí é unha frase que non é miña, e quero dar a autoría. Hai unha frase dunha hospitaleira que comentaba Elías Olía, que nos presentaron este proxecto, dunha hospitaleira de Triacastela, que ela, cando empezou no ano 93 a ser responsable dun albergue de peregrinos, ela sempre comentaba que decía: eu dende a miña aldea de Triacastela soñaba con ver o mundo, e agora resulta que é o mundo o que pasa pola porta da miña casa. Pois esa fortaleza a temos nós, e a temos nós e temos que ser capaces de transmitila tamén aos nosos vecinos. E ter ese orgullo de poder recibir cada ano a milleiros de persoas que veñen destas partes máis alonxadas do mundo. Eu coido que alrededor do camiño e da peregrinación, pois tamén hai moitos mitos. E hai moitos mitos que condicionan un pouco a visión do camiño dos peregrinos. Os mitos xa aparecían no Códice Calixtino, se diríamos que son fake news, pero as fake news non poden condicionar a acción da política. Cousas como que o peregrino non deixa cartos, que un peregrino de mochila e bocadillo, que o camiño vai a morrer de éxito. Eu levo 25 anos escoitando estas cuestións. E realmente, pois tamén actualmente, ademais parece que, serán para nós. Si tivechedes a ocasión de coller o xornal da Voz de Galicia deste domingo, hai un artigo ben extenso sobre a economía de los peregrinos florece en Galicia. Non vou a extenderme máis en este sentido. Entón, a cidade que nos queremos alrededor non só do camiño, porque o camiño tampouco pode absorber todos os nosos esforzos. É unha oportunidade, está aquí, e o que temos que saber é aproveitar todas as oportunidades que o camiño ofrece para
sacar o mellor de nos mesmos e para posicionar a nosa cidade. E para iso hai moitísimos elementos que teñen que ver, Marta tamén os nomeaba, evidentemente, non? Esa faciana multiplicadora, ese efecto multiplicador que sempre falamos do Camiño de Santiago, que non toca só o que son as estructuras estrictamente turísticas, sino que toca moitísimas outras cuestións. E os beneficios tamén non son estrictamente turísticos, sino que son beneficios de outros moitos sectores empresariais que se crean a través de empresas vinculadas a demandas. Bueno, es que hai moitísimas cuestiones aproveitables aí. E tamén quería subliñar unha cousa, que é esa fisación, ás veces tamén como fake news, de o camiño como un tema absolutamente religioso. Está superado. É unha realidade que está superada. O camiño é absolutamente ecuménica. As motivacións da xente para facer o camiño non son estrictamente religiosas. De feito, se collemos o último informe do CETUR publicado, que é na 2017, porque os datos todavía non o temos, vemos que as motivacións religiosas para visitar Santiago é de 1,1%. Hai que tamén un pouco mirar coa perspectiva das cousas que son máis reais, porque senón adoptaremos decisións e nos poñeremos liñas vermellas que van a condicionar unha acción de gobernanza baseada nunha fake news. Entón, no noso sentido, entendemos que efectivamente a cidade ten moitísimas posibilidades para crear unha oferta ampla en segmentos distintos fora do que é estrictamente, evidentemente, camiño, pero tamén fora do que é estrictamente monumental. Hai unha querencia que todos nos gusta falar da Compostela cultural, pero logo vemos que cando a xente ven aquí os consumos culturais son case simbólicos. Eso foi o que tamén é un problema de mala comunicación pola nosa banda, non un tema o mellor da propia cidade, sino que non sabemos o mellor transmitir e despois sentirnos orgullosos de con estos remates, porque penso que estás mirando o tempo, e sentirnos orgullosos do que temos. E temos, por exemplo, unha cidade de cultura que é a cidade do século XXI. Eu tamén sempre dixen que se a cidade da cultura estivese en Barcelona, miraríamola con outros ollos, iríamos a vela, e seguramente moitos composteláns non foron quen todavía de subir o Gallás para saber que temos un gran complexo que efectivamente entre todos, con esa gobernanza, debemos ser capaces de tamén posicionar no mundo cultural e sentirnos, como decía antes, orgullosos de lo que temos en a cidade. Moitísimas gracias, María. Marta, sí que antes estabas pedindo o turno, se che parece ben, rematamos e despois comenzamos con... Perfecto. Pois, Signo, por favor, que é o que o Partido Socialista opina, pensa, ten plantexado para esta cidade? Pois moitas grazas. En primeiro lugar, gracias por convidarnos a esta especie de mesa redonda, o debate, e parabéns polo traballo que xa nos presentastes fai algunhas semanas en primicia, que logo podemos ver na exposición na Alameda e que agora tivemos que, en certo modo, estudar para, eu polo menos, para vir a esta mesa redonda, digo eu, porque elas son as tres concelleiras con, en fin, moito rodaxe nestes temas, en algúns casos profundo coñecemento. Eu son, en fin, un modesto profesor universitario que vou tratar tamén de dar a miña opinión ao respecto. Eu creo que o traballo, voume centrar inicialmente en algunhas cuestións, en algúns datos que se poden tirar do traballo, extraer do traballo, algúns, en fin, que confirman percepcións que probablemente xa tiñamos, non? Pero que creo que é importante resaltar, e algunhas outras cuestións que eu creo que deben servir de base para unha reflexión sobre o que se debe facer. Bueno, evidentemente, se nos centramos na cuestión de Compostela e os camiños, é evidente que no ano 93 se produce un salto cualitativo e cuantitativo sen precedentes, porque se multiplican por 10 os peregrinos do ano anterior, e iso xa non se volve a producir en ningún outro momento posterior. É verdade que os incrementos son elevadísimos, pero é que, claro, no 92 son 9.000 e no 93 son case 100.000, non? É verdade que agora chegamos a 300 e pico mil, pero, bueno,
cuns incrementos que non supón ese salto que foi, sen dúbida, determinante. Claro, despois do 93 e antes do 93 é verdade que hai un conxunto de elementos que foron posicionando a cidade e o camiño e que foron servindo de enganche probablemente para ese incremento no que ten que ver cos visitantes que chegan a Santiago, turistas, peregrinos, viaxeiros que chegan por esa vía ou con esa excusa, digamos. Tamén outro dato que me parece moi importante é o que ten que ver co consorcio e as inversións ou os investimentos do consorcio. Claro, aquí hai datos moi significativos do volume de inversións que se foron incrementando levemente hasta o ano 2006, logo hai un salto tamén cuantitativo moi importante que dura un lustro e logo empeza un descenso que nos leva en 2018 a cifras de 1998. Claro, é evidente que polo medio pasou a crise económica, pero penso que a crise económica tampouco non xustifica todo. O consorcio está integrado polo Estado, pola comunidade autónoma e polo Concello. O Concello é un minoritario, pero obviamente ten que ser o impulsor, é o que estea continuamente reclamando as dotacións orzamentarias para a cidade. Bueno, logo, pareceme moi interesante o feito de que a enquisa, o traballo de campo estea dirixido aos galegos, a portugueses e a brasileiros, por tanto, o mundo do galego-portugués, da lusofonía do galego ou do luso, bueno, non sei se hai un término para definir o concepto global. Eu creo que non é ningún eigo, creo que o traballo é moi interesante para coñecer como nos ven, os que nos visitan. Claro, eu molesteime en comprobar se realmente os lugares que agora, en datas recentes, a xente considera emblemáticos varían moito respecto aos que consideraban emblemáticos fai máis de 20 anos. Bueno, por exemplo, o Observatorio Turístico de Colsa, que publicaba uns estudos regularmente, chegaba fai 20 anos ou máis de 20 anos a conclusións moi parecidas, a catedral, no torno da catedral, a zona bella. Claro, aí chama a atención que non aparece na Cidade da Cultura, que parece que non existe. Museos tampouco ten unha presencia relevante, a universidade tampouco aparece como un elemento definidor. Eu creo que esos son cuestións relevantes. Por qué? Porque eu creo que o traballo este o que nos pretende dar, ao menos eu así o entendín, é unha idea de cidade, unha idea de como nos vemos, de como nos ven. Evidentemente, danos unha idea de cidade moi centrada no tema do camiño, no tema da catedral, no tema da zona bella, no tema do entorno, que é algo que hai que aceptar, porque iso ten que ver conocemento da cidade, coa construcción da cidade, coa invención da cidade. Por tanto, eu creo que calquera proxecto, calquera idea que queiramos reconstruir, que se fala en algún momento do traballo de reconstruir un relato da cidade, eu creo que o que non pode ir contra ese relato, terá que completar ese relato ou complementar ese relato. Entón, eu creo que hai que aceptar primeiro a institucionalidade que iso ten, a importancia que iso ten na idea de cidade que ten a
a xente que nos visita e que nos mesmos temos da cidade. E claro, eu creo que o que falta é completar o relato. O que falta é que Compostela decida, ademais deso, que quere ser, que cidade quere ser, que cidade quere ser para sí mesma e que cidade quere ser para ofrecerse os que veñen, os turistas, os visitantes, os viaxeiros, os peregrinos. Queremos ser unha cidade de museos, de cultura, de universidade, non sei, que cidade queremos ser? E iso necesariamente implica ter unha estrategia. Iso significa ter unha estrategia propia. Claro, a Xunta ten unha estrategia de turismo. O Camiño de Santiago forma parte fundamental desa estrategia. Pero eu creo que Santiago ten que ter unha estrategia diferenciada. Santiago creo que ten que ter unha estrategia propia. A estrategia do Camiño de Santiago pode aproveitar en grande medida, pero ten que ter unha estrategia propia, porque gústenos ou non, é unha realidade, non sei se supoño que incluso empíricamente comprobada, pero eu dende logo contrasteina, en fin, con xente de lugares tan lonxanos como China ou Xapón. Lles preguntas, unha persoa con impedanzas turísticas que lle gusta viaxar de clase media no Xapón ou en China, coñece Galicia, sabe onde está Galicia? Dice, probablemente. Sabe onde está Santiago? Sí. Coñece Santiago. Entón, Santiago ten a marca, ten a capacidade de proxectarse estratégicamente para decir que, ou intentar, por lo menos, decir que clase de turismo quere, a que mercados quere ir a captar turismo. Obviamente non vamos a poñer portas na Rúa de San Pedro para que os peregrinos non entren, eso forma parte da idea de cidade e da propia cidade, da propia invención e da propia institucionalidade de Compostela, pero eso hai que complementarlo. Entón, eu creo que o esencial, o primeiro elemento é definir unha estrategia turística. En fin, non vou entrar en máis detalles das propostas que nos levamos para definir esa estrategia, pero deixo aí, digamos, ese elemento, non me quero extender antes de que me mire con mala cara, pero eu creo que ese é o elemento central, definir unha estrategia turística propia e diferenciada. Moitísimas gracias, Marcindo Guinarte, do Partido Socialista. E agora imos con Goretti Martín, do Bloque Nacionalista Galego. Goretti, cales son as estrategias que ten o seu partido para este tipo de elementos e datos que propoñemos dende o Grupo Galaura? Ben, pois moi boa tarde. Primeiro, antes de nada, tamén darvos os parabéns pola investigación. Eu creo que a Universidade ten ainda moito que ofrecer á cidade de Santiago e justamente investigacións como estas vai nesa liña, non? De dialogar coa sociedade para reflexionar, non? sobre nós mesmos. A verdade é que o estudo que conhecemos e os datos, non? Que no momento, pois, polo menos, que é unha parte, non? De todo o estudo, ao final o que revelan tendencias que eu creo que a xente que vivimos en Compostela xa se vamos vendo, non? Está ben velas plasmadas, reflexionar sobre elas, algún dato que choca. Para min, desde logo, desde a miña perspectiva, os datos máis interesantes teñen que ver con esa tendencia xeral de que é certo que en Santiago convivimos ben co turismo até de agora, mas comeza. Eu creo que tamén non podemos fuxir, non, destas cousas, non? Porque parece que damos volta e non queremos abordar un tema onde sabemos que temos unha boa convivencia en xeral, mas comeza a haber pois algunha alteración, polo menos para algunha xente, do que son os seus hábitos por ese turismo e comeza a haber problemas, digamos, da vertebración dos lugares onde imos, das maneiras de relacionarnos. A ninguén nos extraña, supoño que todos nos temos pois persoas cas que quedamos, amigas que, ao mellor, pois, desde o mes de maio até outubro intentan fuxir da zona bella e non quedan ali e eran lugares onde ian habitualmente e agora van moito menos. Eu creo que temos que poñer as veces nomes e apelidos ás cousas, non? Iso acontece e iso dedúcese, non? Dos datos
mapas que vos poñedes onde, sobre todo en certas zonas de entrada, chámese a zona de San Pedro, chámese Santa Marta, chámese a zona bella, hai alguna xente que digo, aquí hai unha certa alteración. Daquela nos que temos que poñer en riba da mesa é que todo o que falamos sobre o turismo ten que ver fundamentalmente con moitas cousas e que estamos a tempo de, digamos, de solucionar esa cuestión, de definir esa estrategia, mas temos que poñela en relación de unha maneira transversal. Iso toca pues, o tema do urbanismo, o tema de vivenda, toca o tema de comercio, toca o tema de cultura, como está María Antón, toca o tema dos servizos. Para nós, a cuestión principal onde temos que ir é que a zona bella, non? A zona histórica, que é pois, ese corazón preciado, onde, fixados, hai moita xente que ten eses sitios que son emblemáticos, mas que cada vez frecuenta menos de conocer. Así que iso acaba sendo un problema. Un lugar onde era Quintana, non? Que cando nos éramos estudantes, ali pasábamos horas e horas, canta xente de Compostela agora, pasa horas e horas, nun lugar tan querido, non? Como a Quintana. Para nós o fundamental é que haxa vida na zona bella, que non vayamos por ese camiño que ás veces nos parece, que creo que se intensificou nos últimos anos, en que ás veces nos dá a impresión de que pode acabar sendo un decorado, coa cada vez máis clara despoboación. Temos que conseguir que a xente na zona bella tenha servizos. Ese é fundamental. A zona bella ten que haber fibra óptica, ten que haber agilización de licencias administrativas, ten que haber ascensores, ten que vivirse na cidade bella como no século XXI, con todas, digamos, con todo o respeto patrimonial, con toda a conservación que teñamos, mas tamén con toda a facilidade para que xente, moitas veces moita xente moi envellecida, que vai poder continuar facendo, porque senón o que facemos é expulsar e facer que únicamente pues, acabe sendo eso, pues, un decorado un pouco dese tema que tamén enlaza o comercio, de tendas de souvenirs, que non sabemos, queremos pues, que en vez de viaxar en McDonald's, queremos como se van desaparecendo as librarías, os comercios de vello e van vindo outros. Nos entendemos que ten que haber unha ordenanza de protección de comercios emblemáticos e nos apostamos porque haxe un nivel de comercios que desde o consorcio se poida marcar certos locais cada ano en lugares determinados para decir, pues, cedemos estes locais con un aluguer baixo para persoas que queiran poñer o seu comercio e que sexa unha tenda non ligada ao turismo. Entendemos que temos que ser capaces de diversificar económicamente, non podemos ser tan dependentes do turismo, temos que conseguir esa diversificación onde entres moitas cousas e que na zona bella haxa comercio de todo tipo, haxa profesións liberais, moita da xente que se expulsou nun determinado momento. Creemos tamén que temos que ir a reforzar o turismo interno e a facer que a xente, claro, que decimos sempre facer unha realidade, que a xente non se conte todo por números, e máis, tamén porque nos importa o número e as cifras, no vosso estudo tamén, cantas son, cantas, e de repente pasamos a non sei cantas mil, non? Xa é, ás veces é unha loucura. Mirar, en vez disso, cando falamos, preguntamos a Marta, que é turismo de calidade? O turismo de calidade é o que pasa aquí, que pase máis de 2 noites aquí, que teña aquí o seu centro, e que desde aquí, sexa de onde se dirixa a Noia, a Carnegual, ou a Xanxenxo, ou a Pontevedra, que vaya, pero que o sitio sexa desde aquí e non ao revés, e non que quede ali para vir de tal vez. Para iso ten que haber unha oferta cultural polas noites, teñen que estar abertos museos e centros de interese polas noites, ten que haber moitísimo máis promoción no propio sitio de orixe a respecto de que aquí poden viver a Colexiata, de que aquí poden viver o Castelo da Rocha, os petróleos, que se pode facer un turismo moi diverso, que poden facer turismo verde, que poden facer turismo cultural, que poden facer turismo deportivo, que poden facer turismo gastronómico. Temos que diversificar e conseguir que non sexa pues, esa zona única exclusivamente non a zona do turismo. Creo que hai cantidade de cuestións que podemos poñer en riba da mesa e desde logo para nós tamén, como tamén se facía unha referencia a ese tema, desde logo é para estudar, non creemos que era interesante o tema da taxa turística, non por unha cuestión, por o tema de que non se digo porque ahora ves os sitios, hai moitas cidades do mundo que teñen taxa turística, iso non significou que fosen a menos no número de turistas, senón que o importante é para que se queda a taxa turística. Se a taxa turística, todos estamos de acordo que o turismo ten cousas beneficiosas, sen dúbida ninguna, desde o punto de vista histórico, desde o punto de vista cultural, desde o punto de vista económico, desde o punto de vista do emprego, mas o turismo ten algunhas consecuencias que tamén son negativas, de cuestións que teñen que ver co patrimonio, pero tamén de un sobreesforzo que hai que facer para a limpeza, para a recollida de lixo, para moitos servizos que hai que ter. Entón, parece lógico, cando menos, que se é unha taxa turística para
justamente ese reforzo necesario que temos que pagar o conxunto da poboación, que iso se faga. Como aí as competencias non son directas, xa o sabemos, o lógico sería convencer, neste caso a Xunta, de que se hai un referendo sobre iso, e se o conxunto da poboación determina que evoque esa taxa turística, que se pode. Non é indiferente. A cantidade está clara e non é indiferente para aquí. Pero nós entendemos que hai moitos custos tamén no turismo, que, lógico, parece unha cantidade, pois iso que se entenda, moderada, que ao final todo o mundo se faga cargo. Nos creemos en definitiva, já digo que isto é unha cuestión transversal, que pasa fundamentalmente porque non se perda a identidade da zona bella, que é algo que eu creo que lle preocupa no sector da poboación de Santiago, que esa identidade se perde, e que para que iso non sexa así, é fundamental que todo vaya encaminhado a que a xente de Santiago de Compostela non se vexa alterada nos seus hábitos de vida, nas súas relacións, nos seus costumes, e non se desverteren ainda máis. Ás veces, iso eu creo que é o que nos pode levar a ter unha situación que en determinado momento non podamos reverter. Xa digo, con todo, ou sin deixar de dicir que o turismo é positivo, mas temos que ser capaces de facer unha integración que non sexa unha integración que modifique, que altere e que cada vez ao final sexa un cambio. Perfecto, muchísimas gracias, Goretti. Antes estaba guardado efectivamente segunda ronda, estaba guardado turno para Marta Lois, despois Gumercindo. Sí, segunda ronda xa, perfecto. Moi ben, pois continuamos entón coa ronda. Marta, por favor. Un pouco para crear así un debate, eu creo que escoitando un pouco o conxunto, pues, creo que hai lugares comuns e creo que hai sensibilidades compartidas, tal vez con matices. A mí alégrame escoitar a compañeira Goretti ahora de unha maneira máis clara, esa disponibilidade, disposición a unha consulta. Creo que o tema da taxa turística, falamos ao longo deste mandato varias veces, eu non creo que se necesite un café, se necesita, vontade política, un pouco de sentido común. Creo que neste caso, o Partido Popular da Xunta de Galicia, si non gobernase con cartera aberta, ou non gobernase a esquerda, seguro que neste momento tiene máis madura. O Partido Socialista, como escoitamos veces o compañero Paco Reis, hai que estudiarlo, pero hai moitas cidades que goberna os socialistas en este momento. Xa, incluso, se creo que subitei que o candidato socialista en Madrid tamén leva no programa, o de Burgos. Bueno, penso que son ferramentas, e como decía Goretti, e repetimos estes anos, ten que ser unha ferramenta redistributiva, porque o turismo pode concentrar riqueza, como eu creo que fai, en poucas mans. Hai que dicirlo, o turismo é un espacio posto, non podemos vivir só do turismo, pero tampouco sin o turismo, pero tal vez os beneficios se concentran en poucas mans e os custes negativos se reparten en máis espazo ou un número importante de enseñanza onde se concentran os fluxos turísticos. Por lo tanto, esa ferramenta, máis aló de entendela como un elemento exclusivamente promocional, debería ir precisamente para aqueles barrios, aqueles espazos máis afectados por esa presión, de maneira, ademais, que permita solventar a curto plazo determinadas zonas de saturación. Eso sería unha parte. Despois, diría que nesta última etapa de mandato, realmente case a comenzos deste ano sí que se encargou, porque o tema do pequeno comercio está moi ligado, como o cambio dos usos comerciais está moi ligado a que no casco histórico, na Amenda, pero nomeadamente xa tamén na Rúa de San Pedro, nos Concheiros, os cambios de uso comercial do pequeno comercio muda ao que se chama comercio banalizado. Encargamos un plan especial do comercio para o casco histórico para buscar exemplos tamén de boas prácticas en normativa que nos permita proteger o pequeno comercio emblemático, dotalo de protección tamén xurídica no marco local e ao mesmo tempo poder definir que é unha zona saturada, poder ter elementos de definición de cales son zonas saturadas que intuitivamente, a día de hoxe, todo o punto cero da catedral, a zona da rúa de Vilar, en determinadas áreas comerciales, hai unha saturación, unha mudanza de comercio que podemos chamar iso de chapa de sinodal.
relación ao que comentaba o compañeiro Mersindo de que cidade queremos, eu creo que unha pregunta relevante, antes igual que non hai, bueno, eu diría, a cidade, o modelo de cidade que queremos, ten que ser unha cidade que sexa, hai unha frase que a mí sempre me gusta e me acompañou para pensar estes anos, unha cidade que é boa para vivir, unha cidade que é boa para visitar, non? Necesitamos o que digan, non é? Unha cidade viva, unha cidade boa para vivir, é dicir, a xente nas cidades patrimonio, nomeadamente en Santiago de Compostela, si durante todos estes anos acuden tantas e tantas persoas visitantes, é tamén por carácter singular, porque somos cidade de patrimonio da humanidade, pois somos fin do capítulo, pero esa singularidade está neste momento en serio risco. Eu concordo tamén, antes non me quería poñer no lado, digamos, das preocupacións para avanzar en construcción, pero eu creo que neste momento a zona da Amendoa ten o risco de, non diría, a mí me gusta usar a frase modelo de éxito, porque éxito en toda medida, de convertirse en un espacio moi tematizado por o turismo e que, bueno, pues, que estén levando a moitas familias ou persoas profesionais a maiores de reconocer que se necesitan servizos, que se necesita fibra, estánse vendo que teñen un espacio que empeza a non pertenecerles, non? A un espacio que está en moitas épocas do ano sensiblemente saturado. Como facer? Non é fácil, non é un día para outro, pero creo que a xestión dos espacios públicos, esta idea que no papel é fácil, pero no día a día da descentralización, non? Da desestacionalización, deberían formar parte das políticas públicas, e así o intentamos, bueno, en cousas menores e maiores. Que tipo de promoción facer? Santiago de Compostela necesita seguir tendo a mesma promoción a día de hoxe, por exemplo, en relación ao Xacobeo e Cádiz. Bueno, a mí gusta un exemplo de Ibiza, como cidade de patrimonio. Coñezo o Concello de Patrimonio. A única promoción que se fai de Ibiza, de cidade de patrimonio, a día de hoxe son de eventos culturais que se producen en inverno. As fotografías que fan de promoción de Ibiza son sempre con xente en chaqueta, parece unha xente en chaqueta, tratando de cambiar o relato de sol e praia que se obteñe, e en gran cantidad. Como unha cidade de patrimonio como Ibiza está buscando cambiar ese relato, esa proposición comunicativa dunha Ibiza que paga a pena visitar en base á cultura e ao patrimonio. En Santiago de Compostela temos que traballar de maneira decidida ter recursos, e por eso tamén o consorcio concordo con un asilo do consorcio, neste momento ten unha infradotación económica para que precisamos, sobre todo os anos anteriores a ese Xacobeo. Pero o Xacobeo pode ser un punto de éxito de determinados elementos e un punto de carácter irreversible á forma de ser a día de hoxe o casco. Espacios públicos, pois eu, bueno, recentemente ponemos a pensar que tal vez a programación cultural, digamos, importante da cidade, deberíamos descentralizar un pouco máis o casco histórico. Deberíamos buscar outros espacios para que a xente coñeza todo ese patrimonio medioambiental, ese patrimonio verde, ese patrimonio que ten a cidade e os barrios. E non concentrarlo todo na... E o digo tamén como autocrítica, porque como Compostela Aberta tamén programamos moitísimos eventos que queremos que a xente disfrute na zona cero, na Quintana, na Praza de Cervantes. Por que non apostar por un consenso onde descentralizar, se o si pase, por xestionar mellor os espacios dunha cidade de patrimonio da humanidade para que esa oferta cultural se estenda no territorio, ¿no? E logo un poquinho para pensar, ya unha polémica constructiva, no caso de tema do camiño, non? E da estrategia da Xunta, eu creo que decirlo, a mí me dá a sensación que sigue habendo unha proposta de turismo, a veces decimos, non quero decir de específico como a granel, de canto máis mellor, e creo que temos que ir máis a aloxar esas cifras, e máis ser contido nas cifras e buscar si o número importa. Eu creo que é valioso para o conxunto, por suposto,
postos de todos os povos que están no camiño unha fonte de riqueza impresionante. Pero Santiago de Compostela como eixo e porto fin de camiño debería buscar a maneira de ter un espacio de sustentabilidade tamén no turismo, de sustentabilidade. Eu creo que Santiago non se pode promocionar en este momento xa para a etapa estival, porque ten non se pode promocionar, a ver, ese aceite, despois estas frases quedan aí. É dicir, que a promoción de Santiago de Compostela debe ser unha promoción de maneira casi exclusiva para o país. Debe ser unha promoción, por exemplo, en turismo cultural e gastronómico, unha promoción en turismo idiomata, unha promoción para eventos que están fora do que é a temporada e apostar por eso, pero que é Suiza de conocer que nestes últimos anos apostouse por acompañar moitas das candidaturas de congresos que se celebran en Compostela, que normalmente se celebran en meses interesantes como outono ou novembro, turismo de congresos, que a estancia media está por riba das 2 noites e que o gasto medio tamén é elevado. Son moitas ideas e sobre o modelo de cidade, decir que despois a iso hai que construirlo a cidade que queremos e a cidade que sexa boa para vivir las cousas. Perfecto, moitísimas gracias, Marta. Agradece tamén un pouco a síntese, un pouco de axilidade, mas se utilizamos o símil de se estamos por rondas e molo levar un round, mellor. María Antonio. Pois, bueno, Marta escolleu para pechar a súa intervención unha fake news, entón, que é o tema das cifras. É evidente que, bueno, non sei se é por o tema de que o goberno da Xunta de Galicia, o goberno do Partido Popular, non escoita o que di a directora da Xencia de Turismo de Galicia, que precisamente avala exactamente o que estaba comentando Marta, non saturar a tempada, que chamamos a tempada alta, e alongar a estadía o máximo posible. Pero teño que decir que efectivamente o mito da desestacionalización aparece xa en un manual que se titula 50 anos de turismo de España, concepto creado en 1964. Entón, seguimos aí, sabes? Non parece que non avanzamos, e sí que avanzamos moito. Entón, efectivamente, moitas das cuestións que falaron todos os meus compañeiros, eu podo concordar, non é Marta o resumía ben, que queremos que Santiago unha cidade para vivir. Unha cidade para vivir. Se nós estamos cómodos na cidade na que vivimos, seremos unha cidade visitable, seremos unha cidade visitable en mellores condicións. E para iso, Marta tamén o dicía ao principio, a redistribución de fluxos é imprescindible e importante, ao mesmo tempo que valorizas outras cuestións. Pero que, claro, valorizar outras cuestións significa que realmente, cando ti lle estás dicindo a unha persoa visita o Castelo da Rocha, o que lle estás dicindo que visite, ten que cumplir as expectativas do que estás promocionando. Se nós lle decimos hoxe a unha persoa visita o Castelo da Rocha, casi seguro que non volve a Santiago nunca máis en súa vida, porque o Castelo da Rocha leva esmorecendo 4 anos, perdón, non, pero é certo. Entón, tampouco podemos crear un mito da cidade que non temos, porque o turista o peor que se pode pasar, porque nos pasa a nós, entón temos que pensar como se nós fósemos turistas na cidade. Que podemos pensarnos dunha cidade que nos chama a atención? Pois que cando cheguemos ali, realmente as expectativas con que viñamos na viaxe sexan máis elevadas das que traíamos a casa. Se ti ofreces unha cidade sobrevalorada e despois o turista o único que pode facer é dar voltas alrededor da catedral, pois quedámonos. Entón tamén renunciar aos espazos emblemáticos é unha aposta interesante. Por iso tamén eu abría o tema da cidade da cultura, porque podo que a cidade da cultura siga sendo a gran descoñecida e vemos que paso a paso está consolidándose no seu pechamento de proxecto, entón aí vai a ter unha oportunidade moitísimo maior. E claro, cando falamos da corazón da cidade, que é Amendo, todos concordamos nas carencias que ten, todos concordamos no que queremos que sexa, o que temos que tamén ser capaces de concordar como o ponemos en marcha. Para min, realmente, ou para o noso grupo, o tivemos claro, no ano 2015, apostamos por unha revisión do Plan Especial do Casco Histórico, deixamos unha licitación do Plan Especial do Casco Histórico, deixamos os traballos empezados, 4 anos despois está na mesma situación. E o Plan Especial do Casco Histórico ten que nacer do consenso de todos os grupos políticos, porque non é unha cuestión baladí, é algo que é unha folla de ruta que nos vai a servir para revitalizar ese corazón.
E se non somos capaces de poñernos de acordo nas estrategias que deben seguir alrededor dese corazón, vamos a matar a patente. Eso é así. Entón, tampouco concordo con as afirmacións, por exemplo, que decía Marta, que o turismo crea riqueza en poucas mans. Porque parece que en Santiago de Compostela o turismo está en mans de grandes operadores. E non é certo. O turismo de Santiago de Compostela está en mans de pequenas e medianas empresas, de empresas mesmo familiares. Entón, hai que tamén saber de que estamos a falar cando decimos estas cuestións. Falaba tamén do papel do consorcio. Evidentemente, o consorcio ten un papel importantísimo na cidade. Primeiro, porque há unhas 3 administracións que non é fácil. Segundo, porque o consorcio foi, no seu momento, un think tank moi importante para esta cidade. E non é unha cuestión, ás veces, de cargos. Eu vou a fiar isto despois con a tasa turística. É unha cuestión de estrategia que apuntaba Sindo. É unha cuestión de saber cara onde nos queremos dirigir. É unha cuestión de que o consorcio hoxe en día está esmorecendo por falta de estrategia e por falta de saber que é o que queremos facer. O consorcio se convertiu nun apéndice administrativo e iso non pode ser. E non pode ser que pensemos que o consorcio vai a mercar baixos para facer non sei que o consorcio vai a mercar un trozo máis da finca do Espiño, que o consorcio vai a mercar, porque o que estamos patrimonializando unha institución, un órgano, un instrumento. Eso non ten ningún, baixo o noso punto de vista, non ten ningún sentido. O consorcio ten que ser un instrumento de pensamento da cidade, xa que temos a 3 administracións aí metidas. Non pode ser que o alcalde actual vaxa a ver o máximo mandatario deste país sen telo dito os grupos que formamos parte da corporación con 3 días de antelación e que vaxa a presentar unha suposta planificación cuatrimestral do consorcio que o único que facía era replicar os orzamentos do consorcio dun ano en 4 anos. Eso non é ter unha estrategia. Eso non serve para a cidade. Non serve. E o que estamos ao final é minusvalorando a labor do consorcio. Eu tamén concordo co que decía Sindo. A cidade ten que ter unha estrategia propia. Claro que sí. Ten que ter unha estrategia de capital de Galicia. E a partir de aí temos que concordar con outras administracións e exixir a outras administracións o que queremos para a capital de Galicia. Pero para eso, en la que decía ao principio, temos que ser institucionalmente leales e colaboradores. E coa lealdade e a colaboración, o mellor, teríamos falado máis en serio sobre a tasa turística. Porque a tasa turística foi un globo sonda. A tasa turística foi un globo sonda. A tasa turística foi un globo sonda. Compostela Aberta encarga un estudo que non está presentado a día de hoxe cando chega. Por favor, seguimos o round. Encarga un estudo sobre tasa turística que o día de hoxe non é presentado, paga un contrato menor. Encarga un segundo estudo sobre a tasa turística a un reputado profesor desta universidade, pero ese estudo turístico o único que fai é o que se chama un benchmarking comparativo entre cidades. Claro que sí. Hai moitísimas cidades deste mundo mundial que teñen tasa turística. Hai moitísimas cidades do mundo mundial que a tasa turística non soluciona os problemas de saturación de turismo. O único que soluciona é un tema recaudatorio. Un tema recaudatorio que o Concello ten instrumentos suficientes dentro das súas competencias para poder recaudar máis por gasto, por custes de turismo. Ten instrumentos. O que pasa que é moito máis lixero decir monto o globo sonda, o mando a Xunta de Galicia, recauda a Xunta de Galicia, a mí me entra caixa. Hai que traballar un pouco máis se realmente queremos ser serios neste asunto e falar de tasa turística. Evidentemente a Xunta de Galicia no seu momento dixo non, porque para a Xunta de Galicia nestes momentos Galicia non ten un problema de saturación de turismo, ten saturacións puntuais, ten zonas puntuais moi concretas. É un pouco ridículo, se me permite a expresión, pensar que a tasa turística ten que ser aplicada igual aquí que en Foz, que en Los Xares, que en Coruña. En ningún momento, Compostela Aberta puxo en riba da mesa un estudo e unha proposta de aplicación da tasa turística. Non o puxo. María, Marta, se vos parece ben, podemos eu estaba facendo, sí, eu vou pechar. Entón, claro, Ibiza está mudando o relato. É necesario que Ibiza mude o seu relato, como vai a ser necesario como mude Magalú.
como foi necesario que mudase Palma de Mallorca, como xa o fixo, e agora un exemplo casi, Málaga. Claro que é necesario que mude o relato, pero eu tamén concordo con síntoma. Mudar o relato da cidade non quere decir tirar por terra o que a cidade é, porque non podemos mudar o relato da cidade abstraéndonos do que son as orígenes da cidade. Entón, o relato da cidade ten que crecer, e ten que crecer en torno ao que realmente a cidade tamén viviu ao longo da súa historia, por engadido, non por substitución. E ás veces nós sentimos que esta cidade quere crear un relato a marxe. Entón, aí os espazos baleiros que deixa a Compostela aberta, o que fan é facer dano á cidade. E a min gustame unha palabra que utiliza moito o alcalde, que esta é unha cidade poliédrica, pero resulta que é unha cidade poliédrica que Compostela aberta só mira dunha cara, que é a cara da raciana da parte que interesa o seu público, sen pensar que a cidade é máis que o seu. Moitísimas gracias, María. Sí. Bueno, a ver, como xa se dixeron un montón de cousas, vou tratar de non eludir algúns dos temas que se abordaron. Decía Goretti que o que se plantexa na investigación e do que estamos a falar son de cuestións transversais que van máis alá, incluso do que é a idea de cidade ou as cuestións que son directamente do turismo. Eu estou totalmente de acordo con eso, porque realmente se estamos a falar deso, estamos a falar de urbanismo, certamente, de comercio, de servizos, e cando falamos de servizos falamos de limpeza, falamos cando falamos de comercio falamos non só do comercio da zona bella, sino do comercio de toda a cidade, non? Entón, claro, eu creo que a cidade estará en mellor situación de recibir cantos máis visitantes, canto máis sexa capaz de redistribuílos tamén internamente, de non concentralos nun espazo moi reducido. A ver, eu non sei se hai, en fin, sodes máis expertos no tema, expertas no tema, que a mí non sei se hai unha definición, en fin, do que é saturación turística dun espazo, pero bueno, me parece que Venecia ten 50 e pico mil habitantes e recibe 55 millóns de visitantes ao ano. Eso debe ser saturación. Bueno, pois Santiago ten unha concentración de visitantes e de turistas excesivamente estacional, aínda que obviamente, como tamén decía Goretti, pois claro que provoca ou comeza a percibirse que pode provocar algún tipo de molestia. Bueno, probablemente o turismo, que non é unha actividade industrial, pero que, bueno, pois que é unha actividade que xenera riqueza, como tantas outras actividades, xenera algunhas molestias. O que temos é que tratar de actuar de xeito que a actividade turística sexa compatible coa actividade residencial, non? E que as molestias sexan as menores posibles. A nos parecenos, por exemplo, fundamental non só desestacionalizar temporalmente o turismo con unha oferta que atrae a xente a Compostela fora das épocas vacacionais máis usuais. Claro, para iso hai que ofertar, hai que ter unha estrategia, volvo o que decía ao principio, hai que ofertar a cidade nos lugares onde pode haber xente que teña disposición e capacidade de vir a Santiago fora dos períodos vacacionais ordinarios. Pero despois, dentro da cidade, hai que romper a barreira que hai entre a zona bella e a zona nova. A zona nova, nen comercialmente, nen gastronómicamente, non hai ningún itinerario, ninguna ruta, ningún espazo que atraia os turistas máis alá da selva, non? Entón, eu creo que iso é un elemento que tamén afecta
o futuro da convivencia entre cidadáns e turistas. Eu creo que, vamos a ver, nós temos agora unhas infraestructuras para recibir, sempre temos un aeroporto recén remodelado con capacidade para recibir a 6 millóns de viaxeiros ao ano, que está ao 30% de capacidade. Temos ou imos ter unha estación intermodal, non probablemente a que deberíamos, como estación que máis viaxeiros de tren, máis usuarios do tren que ten en Galicia, pero bueno, imos a ter algo millor do que había. Van a chegar, ademais, á cidade os que veñan por esa vía, precisamente a través do ensanche, a través da zona nova. Creo que eso debe, de algún xeito, llegar a unha modificación da relación e da configuración urbana, e esas son cuestións que se ten que resolver en base a unha estrategia, é dicir, a un traballo non puntual, sino a un traballo que defina os obxectivos que a cidade quere ter neste ámbito. Tasa turística, efectivamente, claro, pero eu creo que falar primeiro da tasa turística sen saber que estrategia turística temos máis alá de recibir peregrinos, pois non sei se ten moito sentido, porque a moitos dos peregrinos que están un día, que dormen un día ou se van cando chegan aquí, non sei como lle imos cobrar unha tasa turística. E claro, o problema é que nin algún medio de comunicación que na pasada Semana Santa non fai nada, a ocupación turística en Vigo era máis elevada que en Santiago. Claro, eu creo que queremos desestacionalizar, temos que ter unha estrategia antes de, efectivamente, hai moitas cidades gobernadas por os socialistas que ten tasa turística que se plantexan. Eu non teño unha posición oposta, pero eu creo que iso ten que estar en función da definición da estrategia turística que iramos para a cidade. Primeiro hai que conseguir mercados potenciais de persoas que veñan a Santiago fora dos períodos máis saturados, máis pernotacións, e entón eu creo que cando pode ter sentido ese debate, non antes dun debate sobre a estrategia. É verdade que unha cidade é boa cando é boa para vivir e é boa para visitar. Eu o que digo é que como residentes e máis como responsables de políticas públicas, o que temos que decidir é a quen queremos enfocar a cidade para que a veñan a visitar, non quedar aquí sentados esperando que veñan os que veñan, senón facer políticas públicas que orienten unha estrategia para definir quen queremos que veña a visitar Santiago. Por tanto, concordo con esa frase, pareceme fantástico, unha cidade boa para vivir e boa para visitar, pero eu creo que hai que ir máis alá, hai que decidir que políticas públicas hai que facer para saber quen queremos que a veña a visitar e cando queremos que a veña a visitar. Perfecto. Moitísimas gracias, presidente. Goretti. Ben, vou incluir aí dúas cuestións máis segundo sobre algunhas das que falamos, non? Unha é que dentro das cuestións de unha cidade boa para vivir, que agora repetei un síndrome que tamén dixo María, e claro, é unha cidade boa para vivir e para traballar. Para iso hai un tema fundamental, e que o Concello ten que ser axilizador e facilitador de que a xente poida vivir e traballar. E o certo é que este Concello non está visto por moita da xente como un dificultador moitas veces para conseguir justamente licenzas, aperturas comerciais, licencias de primeira ocupación. Hai moita xente que se desanima, digamos, a hora de ir a rehabilitar, poder abrir os... Bueno, nos sempre contamos isto cando a xente ven ao noso local a falar connosco, non? De problemas que teñen, ás veces traen os problemas máis dramáticos de estar, pois eso, pendentes de créditos, de determinadas cuestións que conseguiron de alugueres e demais, e resulta que hai, vamos, é increíble, non? A cantidade de tempo que hai que pasar aquí para poder ter eses trámites.
temos que ter un concello que funcione xa con administración electrónica, non é de recibo, non como funciona neste momento, onde se saiba en cada momento como están os expedientes, realmente un reforzo do organismo, un plan de choque para o organismo, para que isto funcione de outra maneira. Porque se a pouca xente non realmente que sí que está disposta a vivir na zona bella, ainda por riba non podemos difícil, pois iso realmente acaba todo sendo un problema. Exactamente igual que acaba sendo un problema tamén moitas veces moitos edificios que son edificios moi antigos, con moi deficiente illamento, e hai problemas, está claro, de ruidos e de ter que ter acústicamente ben illados os edificios, e traes vai unha línea do consorcio, pero ten que haber moitísimo máis traballo, moito máis esforzo en falar con todas as persoas para que o poidan facer, para que eso poida ser, ten que haber unha línea realmente de subvención moitísimo máis elevada. E ao respecto do que decía María do consorcio, non? Claro, creo que o consorcio ten que ser útil para o conxunto. Claro que non pode ser, se nos fixamos no que fixo o consorcio nos últimos tempos, moito foi para a recuperación e rehabilitación de edificios religiosos, que eu non digo que non é que rehabilitalos, pero en todo caso, se se rehabilitan con diñeiro público, teñen que estar abertos. Hai moitísimos sitios da zona bella, moitísimos lugares que son da igrexa que están pechados. Eso é que non ten sentido. Logo, claro, cando a xente ven aquí, resulta que non vai ver San Martiño Pinario, non vai ver a Colexata de Sarte, é certo que o Castelo da Rocha está nun estado que non é de recibo e que hai que acabar, non? Esa reforma e que hai que haber as visitas, as vertas seguidas, pero hai moitísimos sitios que foron restaurados con dinheiro público que están pechados. Entón, claro, a xente parece que ten que ver e xa ve a catedral, as dúas rúas e máis nada. Nós temos que ser capaces de guiar a esa xente para que entre pola zona alta, para que vexan moitísimas máis cousas. E claro, dentro diso, para nós, que se poida facer o consorcio, entendemos que é unha función, social fundamental. Agora fixose, é certo, económicamente unha reforma moi potente, o Museo do Pobo Galego, a que está iniciándose en marcha. Pero fora disso recuperaronse moitos edificios religiosos. Por que o consorcio non vai poder comprar cada ano 5 locais na zona bella, isto en 10 anos son 50 locais, e decir locais pequenos que haxa, para poder eso ser un elemento dinamizador de lugares, de espazos comerciais ou para profesións liberais non vinculados ao turismo, que fagan justamente, que impliquen que non vayamos a esa continua tenda de souvenirs, porque a ver a que non se lle cae algo nos pés, paseando pola Rúa do Vilar, ou vindo por cantidade de lugares, subindo e vendo como están. Por que o consorcio non pode servir? Pois, por suposto, para intentar recuperar a Santiago, e que non estea como está, e que, claro, eu creo que se alguna funcionalidade pode ter, esa, vamos, é unha delas. E desde logo nós temos que ir, eu sí que creo que temos que aproveitar este xacobeo para decir, vamos a definir o turismo que queremos. Claro, cando se fala tanto de definir a estrategia, que non podemos estar definindo a estrategia durante non sei tantos anos. Eso non pode ser. Eu, en xeral, cando facemos e cando falamos do plan especial, que é certo que non está feito, tiña que estar xa feito, casi todo o mundo acabamos coincidindo no diagnóstico en que pasa. Aquí o que pasa é que a xente non vive aquí, ten moitos problemas de servizos, ten que ter internet, ten que ter facilidades nas licencias administrativas, ten que ter unha serie de servizos básicos no seu redor, temos que intentar conseguir que haxa comercio vivo, non todo de souvenirs, está claro. Entón, eu creo que iso faise rapidamente e avanzar por ese camiño, e por suposto que hai que buscar, eu creo que mercados que poden vir aquí no inverno. Vamos perfectamente sitios para os que o noso inverno é unha temperatura boa, por suposto que poden vir neses momentos. Entón, eu creo que temos que apostar máis por ese turismo de congresos, do que falaba Marta, mas eu creo que é necesario abordar, por exemplo, a ampliación do Palacio de Congresos e Exposicións, tendo esa nave diáfana ao seu lado e probablemente remunicipalizar esa xestión e conseguir moita máis captación, captar tamén turismo deportivo, que creo que podíamos facer moitísimo esforzo nese turismo que sexa un turismo, digamos, diferente, ese turismo especial que vega determinadas cuestións e que tamén se engancha coa cidade, que a coñece na súa identidade. Eu creo que ese é o elemento fundamental. A estrategia para nós está clara. A cidade ten que estar viva, a xente ten que vivir e traballar nela, e nese espazo é moito máis doado que veña a xente e que se acabe integrando. Se marcha todo o mundo da zona bella, se a deixamos única exclusivamente, xa digo, como un mero símbolo, aquí está, é un edificio moi emblemático e moi simbólico, máis o certo nada. Eu comentaba outro día, con isto remato, comentaba outro día no debate que tivemos no Ateneo sobre políticas culturais, decía ao respecto de cultura, podíamos decir ao respecto de outras cousas. Que sería bo? Realmente, creo que tamén temos que facer moito en
política cultural é certo descentralizada, coincido con Marta, por exemplo, unha Xelic non a podía necesitar, creo que non é un sitio habituado para estar, pero creo que temos que levar cousas, e traspasar esa barreira da Senra e dicir, hai espazos e roteiros que poden estar sinalizados, lugares, casas de persoas que teñen unha relación, unha vinculación desde o mundo da arte, da literatura en moitos outros espazos da cidade e nos barrios, para facer que a xente vai ali a coñecer o patrimonio rural. Temos parques e xardíns, montes, hai moitísimas cousas que de Compostela que deberían estar na liña inicial da liña de partida. Que sería bo que a xente viñese a Santiago para facer calquera desas cuestións, aparte do camiño. Xa digo, que viñese a fazer o camiño, non lle quito a importancia de facer o camiño, pero aparte disso que tivese en mente, non? Eu vou chegar a Santiago e vou facer, porque vou ver vou escoitar este concerto, porque vou ter esta política cultural, porque podo facer aquí unhas camiñadas por non sei onde, porque podo ver petróglifos, porque podo enterar de medarqueoloxía e ver a zona de Compostela rupestre toda a súa área e tal, e que de paso fosera. Iso sería o mellor. Moitísimas gracias, Loretti. Eu quería plantexarvos unha cuestión, xa imos cumplir case a hora e media, sen darnos conta. No estudo que presentou Galabra, falamos da cuestión de para que usamos a cidade. Justamente aí, ademais, presentamos os datos de que en xeral usámola para pasear, tomar algo, irnos de compras, asistir a actividades culturais. Pensades que quedan nos lugares infrautilizados na cidade? Sí. María? Pues, evidentemente sí, porque para a propia cidade, é dicir, para os propios habitantes de Santiago, para a contorna, que é un pouco que decía eu ao principio, pois que os santiagueses somos uns grandes descoñecedores de moitos lugares da cidade máis alá dos mitos que comentaba ao principio, non? E precisamente que os lugares emblemáticos que aparecen no vosso traballo sexan os lugares emblemáticos que sendo tivo a curiosidade de mirar, que aí hace 25 anos, pois amosa dúas cousas. Por unha banda, que os representantes responsables políticos non foron quen de poñer en valor outros puntos da cidade e non foron quen de distribuir eses fluxos, que é unha das cousas que todos estamos de acordo nesta mesa que é necesario para a cidade. Entón, evidentemente, sí. E ao fío deso, podo contestar unhas dos cousas que dixo o Goretti, non? A ver, por non entrar en moita polémica, pero Goretti volveu a repetir na súa intervención que porque como consorcio non podería mercar eses lugares, eses comercios, porque non podería mercar, pues, bueno, que son cuestións que la fixou e que entendo que van dentro do seu programa electoral. Para min, e para min personalmente, como parte do consorcio que fun, a idea de si realmente creemos que esa é a función do consorcio, o que estamos dicindo é a certificación da incapacidade do Concello para executar as súas competencias, para executar unha estrategia, para desenvolver camiños que tiña que facer e que estamos delegando a unha terceira, a unha pata, máis sí, pero non é a función. Como entendemos nós, o consorcio non é a súa función. Unha das funcións pode facer, unha das cousas. Pero non, a ver, será prioritaria. Tampouco iso moito económicamente. Pero é unha cuestión de concepto, que decía un gran actor. É unha cuestión de concepto. Entón, afondando nesta cuestión, porque Goretti sacou outro tema que era a ampliación do Palacio de Congresos, o que está pedindo o Palacio de Congresos a gritos é unha renovación de todas as infraestructuras internas e equipamentos. Eu coido que antes de ir máis alá hai que afondar no que, entre outras cousas, hai que pensar tamén que o Palacio de Congresos é do consorcio. E precisamente o consorcio se nutre económicamente do Palacio de Congresos e a maiores descarga toda a parte de mantemento do Palacio de Congresos a través de unha xestión indirecta. Entón, bueno, pois, esas cuestións
eu tamén as quería deixar aí, porque a veces parece moi fácil lanzar unha idea, pero detrás desa idea hai que ver un pouco o que vai no fondo. E finalmente sorprende, Moretti, perdoa, que digas que non se parece aceitada a Quintana para a celebración da SELIC, porque o único grupo municipal que se opuxo a que a SELIC fose na Quintana, na Comisión do Casco Histórico, foi o Grupo Popular. De feito, se os demais grupos estivesen de acordo con o Grupo Popular, a SELIC teria que ter mudado de sitio, porque efectivamente o impacto brutal sobre o patrimonio da montaxe da SELIC pois é moi grande. Recuncando a cuestión lugares infrautilizados, Marta? Eu concordo tamén neste caso con María, co tema dos espazos infrautilizados na cidade. Falábamos todos e todas as cosas, tanto porque é un patrimonio medioambiental e o patrimonio que está fallado no conxunto, xa non só de momento, sino da cidade en xeral. E logo todos esos roteiros de potencial dunha cidade que ten 220 km rural, que moitas veces a mirar de parte da veciñanza, pois descoñece. E recoñezo que antes de estar esta responsabilidade pública, moitas desas parroquias, pois non as conocía, Nin de nome. de nome talvez sí, pero podo recoñecerte que igual a dunha delas, que aí a Santiago, aí chegamos ata aquí, non? Ben, e con eso só me dicía unha cousa que creo que os catro nos discutimos talvez un pouco, e creo que é moi importante neste tema é que casi non falamos de que os vecinos e as vecinas temos que quedar máis para pensar a cidade, non? Para pensar... Eu dixo un referéndum que te dixes que non. Non, referéndum das casas. Pero non é unha ferramenta de la que ter valentía política, convertir cando falaba de gobernanza ou falaba de que o turismo non se pode pensar como eu creo que falaban agora tamén en un versino, que mercados teñen que vir ou onde nos temos que entrar, non. Que modelo de turismo tenemos para o modelo de cidade que queremos construir. Por lo tanto, ten que estar aí, por lo tanto, é relevante sempre interpelar ao Compostela que temos deseñar. E para eso, sí, vecinos e vecinas, sobre todo nas áreas máis sensibles, tiñemos que darle máis voz, tiñemos que ter máis espacios participativos para construir, para reconocer cales son os problemas que lle afectan no día a día. ¿No? O turismo non é algo que ven por fora, que se coloca aquí e traballamos mercados para que veñan a cidade. ¿No? Temos que construir esa sustentabilidade máis aló da marcha, prevendo unha pegada ecolóxica, medioambiental, de territorio e de persoas. Nas persoas están os vecinos e vecinas, nomeadamente a Menga, Rúa de San Pedro, Concheiros, e cada vez son unha zona que se dá afectada por un cambio de uso na presión turística elevada. Máis voz tamén para vecinos e vecinas e responsabilidade social no turismo, que terá por debate que ahora se non me ocupa un minuto. Brevemente. Se temos patrimonio, lugares infrautilizados, parece que estamos de acordo en que temos algúns lugares excesivamente utilizados ou a punto de un nivel de sobreocupación a zona bella, non? Claro, eu creo que nesto da ocupación dos espazos pasa como na política. Se alguén deixa un espazo libre, ven outro a ocupalo. Entón, que está pasando? Eu creo que na zona bella o que está pasando é que, moitas veces, por falta de servizos, porque eu sei de compañeiros que tiñan despachos profesionais na zona bella e se foron porque non tiñan fibra óptica ou porque non tiñan os servizos que lles posibilita funcionar adecuadamente nese espazo, se van. Claro, entón tenemos un exceso de pisos turísticos ou un exceso de efectivamente, non? Pero entón eu creo que hai que facer políticas evidentemente para tratar de manter poboación. Eu tampouco teño de todo claro, Goretti, que a solución sexa comprar locais, porque claro, primeiro compras o local, logo cedes a alguén, pero logo casi vas a ter que levarlle os clientes, porque senón o local non sei como vai a sobrevivir. O comercio necesita unha certa densidade poboacional para sobrevivir. Se a xente non vive nesa zona, pois probablemente se
Se é un pequeno comercio non vai ir comprar a esa zona, por tanto o comercio vai a ter moitas dificultades. Eu creo que hai que facer políticas, hai que tratar de moito do comercio, do pequeno comercio máis tradicional da zona bella, é familiar, é comercio familiar, e hai que tratar de profesionalizar tamén ese comercio, porque moitos comercios cerran porque os fillos dos comerciantes, un estudiou para médico e outro para veterinario, e non siguen no comercio e non ten quen continúe co comercio. Entón, hai unha problemática que toda está un pouco encadena. E claro, eu creo que sí que hai que levar actividades a outros lugares da cidade, non concentrarlo todo na zona bella. Lamentablemente non Sanxe, que é o espacio máis inmediato, non hai moitos espazos, pero algún hai, que eu creo que non está suficientemente aproveitado nese sentido. Nós no programa sí que levamos cuestións relativas á participación da cidadanía. Nos falamos de implicar a cidadanía no modelo de desenvolvemento turístico cun pacto local para o desenvolvemento do turismo sostible, equilibrado e responsable e da creación dun Consello Asesor de Turismo de Santiago de Compostela con participación dos sectores implicados e da propia cidade. Unha cuestión, porque non contestei esta cuestión dos lugares infrautilizados. Eu creo que hai lugares infrautilizados e abandonados, tamén moitos. E desde logo o patrimonio rural, o patrimonio que ten as aldeas e as parroquias, moitísimo. E habería que tamén facer que a xente do propio Santiago de Compostela coñecese o seu patrimonio, porque ese é outro elemento que falta. Sobre a cuestión que comentaba dos viveiros, nós non falamos por falar porque isto foi algo que xa se fixo. Hai lugares, por exemplo, como Allariz, onde a recuperación de moita zona comercial, e xa o que era Allariz hai 25 anos e que hoxe, pois faise justamente grazas tamén a ese impulso público para poder facelo. Eu, claro, creo que investir os cartos en recuperar edificios religiosos, que está moi ben, insisto, pero logo pensamos a cal e canto, eso sí que me parece, unha loucura. E poder facelo, o certo é que onde hai un comercio e se pon outro, eso é o que tira, un tira polo outro, acaba facendo que un e outro veñan. Un viveiro, exactamente igual que temos un viveiro de empresa, un viveiro de comercio, eu creo que é, algo absolutamente factible, non só factible, senón creemos que é absolutamente necesario. Se se quere, a cantidade é o que podes determinar, tanta que, por que non, pero é a maneira máis potente, polo menos nós tenemos un enredo da mesa, de pelexar en contra de que todo o que se haga ao final se entende de souvenirs, que é o que viñemos facendo. E como acabou un xildo con o tema da participación, claro, hai unha participación cidadá que levaba xa establecida, que comezou o Bloque Nacionalista Galego no seu momento, que foron os consellos de participación cidadá sectoriais, que levan todo este tempo sen reunirse. Entón, se falamos de participación, aí eran das asociacións, podían ter justamente un espazo. Entón, fronte a ese, foise outro modelo de participación máis individual, máis de que é un individuo, e onde se pechou a posibilidade, onde se cerrou o que foron as voces do asociacionismo veciñal, que tiña aí unha fonte clarísima de ir opinando e falando, non só dos investimentos de obras e tal, senón tamén opinar sobre cales son as liñas, as prioridades, os objetivos e en que se gasta o orzamento de cada unha das áreas. Ese eu creo que é o mellor modelo de participación cidadá que xa aquí se inventou hai moito tempo e que funcionou moi ben e que eu creo que hai que recuperar, porque o que non ten sentido falar de participación e levar todo este tempo sen convocar a inmensa maioría dos consellos de participación. Se vos parece ben, porque xa nos pasamos 8 minutos, menos mal que non estamos nin en radio nin en televisión, por aclamación popular do público, ademais, se vos parece ben, podemos despedir